Bueno, despois de escoitar a Ramón, non me queda máis remedio que recordar que eu fui un alumno do Tomás Rafuecas e cando falábamos en clase de Tolson, don Tomás decía: un momento, ciudadano, ¿usted a quién se refiere? ¿A JJ Tolson? JJ Tolson era o que estaba aí. Porque Tomás Rafuecas conocía por nomes aos científicos da súa época, porque era un científico de talla universal. Bueno, e agora Manolo nos vai falar outras cosas. Manolo Vicente, todos o coñecedes porque é o creador de Cervesciencia, é o único programa que temos en galego sobre ciencia no país e, por tanto, el vos vai a contar os seus problemas, a dificultad que ten a divulgación da ciencia en galego e, bueno, Manolito, adiante. Moi boas tardes. Me pediron que dese unha charla de 20 minutos para falar, divulgar o sistema periódico hoxe. Vou falar de divulgar cousas nas que me historiarei a divulgación o que é da ciencia, tamén algúns problemas que temos a hora de falar de química e algunhas cousiñas pequenas máis concretas do que é da táboa periódica. A primeira reflexión que vos quero facer parte dunha experiencia persoal. Temos unha asociación de divulgadores que se chama Divulgación, que ás veces nos gusta facer puntos científicos e facemos, imos onde está a xente e facemos cousas. E das primeiras que fixemos unha que foi en Lira, era un Entroido e fomos disfrazados. Eu, como teño un pasado químico, que recordei esta mañán coa charla de Manolo Bermejo, que tiña unha regresión ao pasado, como teño un pasado químico, decidín, eu me vou disfrazar de Mendeleev. Pero claro, foi un sonoro fracaso, porque ninguén sabía como era Mendeleev. Se o pensades, isto ten máis importancia que parece, nos iconos da ciencia, a química como ciencia, faltalle iconos universais e reconocibles. Por exemplo, a bioloxía ten a Darwin. Hai figuras de Darwin que son moi recoñecibles. Das primeiras fotos hai de Darwin e coa súa barba longa Darwin, todo o mundo, ou moita xente sabe quen é Darwin, vas a internet e hai memes con Darwin. Con Mendeleev non. Vale? Podemos dicir o mismo de os físicos, o mundo da física, Einstein. Einstein é unha figura pop. Vale? Quizáis na química nos falta esa gran figura pop, popular, que sexa como unha especie de imaxe de marca do que é a química. Eso probablemente unha cousa das que nos acontecen, das que nos pasan. Bueno, a táboa periódica dos elementos. Quizáis o que vou dicir non sexa moi novedoso no marco desta xornada, porque a mensaxe que quero contar é que detrás de todo eso hai moitas máis cousas das que se ven. E para ver esas cousas e para explicalas ao gran público, divulgalas, pois o importante non é o coñecemento de saberse de memoria a táboa, senón que está detrás deso. E todo o que se ven falando nesta xornada de a filoloxía que hai aquí, a historia que hai aquí, as guerras que hai detrás da táboa periódica e todo eso realmente o que é importante comunicar. E hai unha cousa que tamén é bastante básica, pero importante a hora de falar de comunicación da ciencia, é que eu estou falando de comunicación social da ciencia, non estou falando de comunicación entre iguais, entre pares. E da comunicación social da ciencia podemos distinguir varias facetas. Unha faceta que é a faceta da divulgación e outra faceta, por exemplo, que é a comunicación da ciencia que fai, por exemplo, o xornalismo científico. Que son cosas diferentes, que ás veces misturamos. E a hora de falar do que se comunica socialmente da química ou da táboa periódica, ao mellor, compre ter na mente esa diferenciación. En que escenario nos atopamos? Porque se falamos que queremos facer unha comunicación social da ciencia ou especificamente da química, tenemos que saber como é a sociedade na que vivimos e cal é a recepción, a actitude hacia a ciencia. Hai estudios destes. O estudio de referencia en España é o que fai a CECIT, que cada 2 anos fai estudios de percepción social da ciencia en España. O último é de 2018. É no que se dá unha idea do interese que ten a poboación española sobre a ciencia. Bueno, nos estudios anteriores poñía unha flecha
hacia arriba como dicindo que iba para arriba, non? Ahora xa non a poden poñer, bueno, non ten así moita matemática, pero isto é, cando ti lle preguntas a xente cal destas cousas te interesan, queren ver se nomean entre eles a ciencia. E un 16% das persoas nomean a ciencia. Claro, un 16% da poboación, parece que pode ser unha cousa bastante realista. A seguinte pregunta ven rapidamente. A xente que o mellor non ten interese pola ciencia, por que non se interesa pola ciencia? Que pensades vos? Sí, perdón? Sí. Vai por aí. Porque parece moi difícil. Mira, xa resolvimos. Porque non entende, 33%. Un de cada tres non entende ou ten a percepción de que non entende. Vale, entonces esa é a primeira barrera coa que nos atopamos a hora de comunicar a ciencia. Bueno, a segunda cousa, a leo porque está moi pequeniña, nunca pensara sobre o tema. Non a necesito, pero hai unha serie de motivos polos que na sociedade a ciencia pois non é a primeira prioridade, tampouco digo que teña que ser. O que sí é certo é que, inda que o interese é relativamente baixo, o que sí é certo é que a consideración do labor que fan os científicos é unha consideración moi elevada, como prestixio social. De feito, se preguntan cales son as profesións máis importantes, e arriba están os médicos, os científicos, os terceiros profesores, e, ao final de todo, políticos e religiosos. É algo co que se pode xogar. Inda que logo, se ti vas preguntando se dedicarías cartos a investir na ciencia, aí xa cambian as cousas. Vale? Pero polo menos hai un certo, bueno, unha certa prestixio social. E logo tamén é interesante tamén saber como está, bueno, vos lo pregunto, como está chegando a ciencia a xente, cales son os cales polos que a xente se informa da ciencia, porque temos que ter en conta que moitas veces cando se fala de, por exemplo, de divulgación da ciencia, de comunicación da ciencia, moitas veces sempre se pensa en chegarlle aos nenos. Os nenos xa están no ámbito educativo. Teñen os seus profesores e están facendo moi ben o seu traballo. O problema é que unha vez que deixas o ámbito escolar, se non és un profesional dedicado á ciencia, como é ese contacto coa ciencia? Vale, como chega? Como pensades que chega? Por onde pensades que se informa a xente? Polo xornal, por internet, YouTube, sí. Por redes sociais, sí. Fundamentalmente imparable. Bueno, vivimos nun entorno digital é por onde fundamentalmente se informa a sociedade. Vale. Lamentablemente a radio está aí pequeniña, pero estamos aí. Pero bueno, tamén están os podcasts que metemos na parte de internet e xa está. Pero bueno, sí é importante telo en conta. Sigue sendo a televisión moi importante, porque en España o medio de comunicación que ten máis penetración de momento sigue sendo a televisión cun 85%. Pero da igual, como internet está así, rapidamente vai coller. Pero bueno, ese é o panorama no que estamos. Neste informe de percepción social da ciencia, a mí unha parte que me parece moi interesante a hora de ver cal é a actitude da xente coa ciencia é este gráfico de aquí. Collen os perfis das respostas e os agrupan. E este é un perfil que sí que nos dá unha imaxe quizás máis interesante de como é a actitude da sociedade ante a ciencia. Hai unha parte importante que son desinformados, que basicamente é xente que non ten interese pola ciencia, entonces non está informada, pero basicamente porque non lle preocupa, vale? Esa historia. Hai unha parte de críticos desinformados. Aquí podemos meter a parte máis conspiranoica de xente que pensa que nos están a engañar e toda esta historia. E logo, a boa noticia é que hai unha actitude positiva contra a ciencia de máis do 50% da xente, que son os procientíficos moderados, que hai unha actitude bastante positiva cara a ciencia, e hai os procientíficos entusiastas. Esos serían os que estades vos aquí, probablemente. Seríades procientíficos entusiastas, seguro. Vale. Que problema temos en isto? Quizáis, o problema que temos que moitas veces as actividades que se fan de divulgación ou de comunicación que chegan, acaban chegando
o público dos procientíficos entusiastas. Vale? E a parte difícil é conseguir que os desinformados queran informarse. Vale? Ou conseguir que os... Bueno, e xa máis difícil que os críticos desinformados pues, vayamos cambiando cousas. Porque outra cousa importante neste aspecto, e logo creo que vou ir máis rápido, porque senón me vai pasar igual que Ramón, unha cousa importante que nos estamos movendo a hora de comunicar na comunicación social da ciencia no paradigma de cultura científica. Hai anos o paradigma era de alfabetización científica. Queríamos que a xente aprendese cosas. O sea, que a xente volvese a pasar outra vez pola escola. Pero non se trata disso. Se trata de que a xente teña cultura científica. A cultura científica é entender cultura, definición práctica, entender o mundo no que vivimos. Cultura científica, o noso mundo científico-tecnolóxico, para entender o mundo científico-tecnolóxico no que vivimos, necesitamos de cultura científica. E iso é un cambio. Entonces, a conclusión, logo, cando falemos da táboa periódica, que non queremos que a xente se saiba facer un crucillado de resolver a táboa periódica, pero sí que queremos que saiba como funciona a química, como funciona a ciencia e o que hai detrás. E iso é importante. Que haxe unha valoración, porque a xente é a xente que vota e os partidos políticos son os que logo reparten os cartos de I+D. Vale, para investigar. Entonces, bueno, se a xente ten esa cultura científica, probablemente poderá votar pois máis en consecuencia, non? Se facen quizás, se preguntas a xente que se os tomates teñen xenes e hai xente que di que non teñen xenes, unha opinión sobre transxénicos non é unha opinión moi fundada. Bueno, imos aló. Dificultades, problemas que me atopo eu a hora de falar de química, en concreto, que temos en efervesciencia. Isto non nos pasou en efervesciencia. Este é Diego Peña e resulta que eu estaba facendo unha colaboración noutro programa, e estamos falando de un artigo que fixo Diego, que claro, que para quen lle gusta a química era un achado moi importante, que era que conseguían con microscopía electrónica poder ver o que se ven sempre nas fórmulas, que son os enlaces. O enlace é unha idealización, pero que eles cos seus microscopios electrónicos o podían ver. Entón, estábamos contando eso na radio. E tiña un compañeiro, xornalista, que preguntou, vale, pero teño unha dúbida previa. Que é máis grande, un átomo ou unha célula? Claro, pode parecer unha barbaridade, pero é unha cura de humildade. É unha cura de humildade porque hai un problema, que é o problema da escala, que damos por suposto que o noso interlocutor o está sabendo, e non sempre é así. Entonces, esa cura de humildade de decir, bueno, cando estamos falando de química, aquí se misturan cousas. Por exemplo, incluso nos estamos copiando as metáforas. Na charla, na parte da nucleosíntesis, cando se fixo a comparación cos legos, foi fantástico, é moi fácil de entender. Pero o problema é que cando eu falei do descubrimento do premio Nobel hai 2 anos polas máquinas moleculares, tamén puxen a metáfora dos legos. Entonces, claro, non é o mesmo falar de legos para falar de quarks que falar de legos para falar de átomos. Entonces, xa estamos metendo aí un problema de escala, unha dificultade. Bueno, outra dificultade bastante evidente que esa se falou aquí, é dicir, esa mala sona do que é da química como ciencia, que ás veces chega a chamarse como quimifobia, vale? É dicir, que calquera cousa sintética é o antítese do natural e, polo tanto, é algo perxudicial. E iso é unha cosa que se vai cambiando, que no ámbito da divulgación hai moita xente que está facendo cosas moi importantes, pero é unha dificultade que seguimos tendo aí, que esa contraposición natural químico. De feito, eu, ás veces, teño feito así para o programa, unha historia de salir á rúa e dicir, bueno, aquí dentro destes envases hai un produto químico. Cal? Obviamente este. Cal destes 2 te beberías? Obviamente este. Vale? Nos 2 hai o mismo. Vale? Pero esa historia sigue moi metida enseguida no noso ADN. De feito, eso podes buscar por internet. Hai como un xogo, isto fixeron dindo a un sitio e preguntar a xente si asinaban para prohibir o monóxido de dinitrógeno, porque é unha sustancia que hai centros de afogamento soano, que é unha componente principal da choiva ácida, que está nas centrais nucleares, que se utiliza nos potitos dos nenos,
que se en contacto cos freos dos coches frean peor. Claro, todo o mundo firmando, sí. E bueno, claro, o monóxido de hidrógeno, pois é auga, vale? Entonces, eso é unha parodia do que nos pode chegar esa sospeita de que todo que sexa químico é malo. Logo hai outra cousa que acontece, esta é unha colleita miña, non sei se é moi acertada ou non, que afecta as teris no país dos godos. Non sei se recordades este Asteris, que van aí ao país dos godos, e Asteris está dicindo todo o rato, na aventura, ao Belis, que intente non entender, porque están falando en raro e é mellor que non entendas. Entón, a veces hai unha dificultade a hora de contar cousas de ciencia, a actitude da xente, da persoa, porque pensa que non vai entender, que é a máxima dificultade, entonces non hai ese primeiro paso inicial para decir, vou non escoitar. Ou non hai esa historia de empezar un programa de ciencia e digo, bueno, pois vou a cambiar, porque como a de ciencia xa teño na miña cabeza pois unha serie de preconceptos negativos e entonces me vou. Entonces tens que superar esa reticencia inicial, que é un problema. O mellor logo, se logo xa metes a persoa, pois dicir, bueno, pois terei que buscar as fontes de información que sean asequibles aos meus intereses e aos meus coñecementos, e seguro que as atopas. Vale, máis cosiñas. Outra cousa que xoga en contra, isto é de parte dos propios medios de comunicación, é os estereotipos que se crean. Isto, por exemplo, son das Olimpiadas de Química en Galicia. Están collidas de prensa galega. Entón me falan de os 60 mellores cerebritos para este trío de cerebritos e preguntan ao gañador das Olimpiadas se é un cerebrito. Claro, di que non, ou xa titulas directamente un cerebrito. Vale, este é unha dificultade. Bueno, como Manolo me está cortando, vou avanzar bastantes cousas. Entón, hai estes problemas a hora de comunicar a ciencia e a química en particular. Pero nos podemos facer unha pregunta. Cando se descubra o elemento 119 vai ser portada a 4 columnas da prensa, se sigue existindo eso? Non, non o vai ser. Será unha nota marxinal. Bueno, non o vai ser. Porque, digamos que como noticiabilidade, o que sería estrictamente a táboa periódica, pois ten un poder de convocatoria limitado. Vale? Aí nos físicos, pois, o bosón de Higgs, si, ou as ondas gravitacionais, pois obviamente, pois si ten esa gran noticiabilidade, pode ser unha nova de primeira páxina. O descubrimento do 119, cando chegue, pois, bueno, será unha cousa así pequeniña. Pero, bueno, é unha realidade que estamos. Pero, pola contra, o que sí é certo que desde o que é a divulgación, sí se pode estar chegando comunicando a táboa periódica. O mellor desde a parte máis noticiable, menos, pero sí se pode estar chegando. E, obviamente, para eso xa aproveitan estas conmemoracións que son moi boas para precisamente crear temas, crear tendencias, crear conversas. Por exemplo, ahora que estamos co Ano Internacional da Táboa Periódica, pois hai medios que o fan, por exemplo, os compañeros de Ciencia, aí están, hai iniciativas nas redes como Moléculas en galego, que tamén están aí metendo a química, ou, por exemplo, está o caso dos sellos. Bueno, non sei se alguén colecciona agora sellos, casi ninguén os colecciona, pero hai unha anécdota chula. Mirade, este sello, o primeiro de arriba, é conmemorativo deste ano, pero o anterior, de abaixo, habrá xente que lle soe, porque este é do ano 2007, que era o ano de Mendeleev, daquela. E aproveitando a conmemoración, tamén se quitou este sello. Este sello o fixo un químico de Alicante, Javier García Martínez, e fixo unha táboa periódica no sello empregando as cores de Modrián. Eu, cando vin, me gustou moito. De feito, tive a oportunidade de entrevistalo. Pero, curiosamente, Débora García Bello, que tamén é química divulgadora, cando veu isto, empezaron a dicir ela a sangrar os ollos, porque Modrián non empregaba o verde. E entonces, claro, aí os lantánidos, pois, bueno, foi unha pequena metedura de pata. Cousas que acontecen. Aquí tedes a Débora, e quizáis Débora representa unha nova xeración de divulgadores nos que tamén se inclúe a química, porque no ámbito da divulgación é un ámbito que está medrando moi potente nos últimos anos, pero a presenza da química era unha presenza bastante
cativa bastante pequena. E temos casos como os de Débora que están, pois, poñendo a química tamén no seu lugar no ámbito con outras ciencias. Bueno, hai libros de tatatán, papapam, e, sabes que Manolo Melanga, comento unha cousiña máis. E entonces, a importancia de como contar a táboa periódica, isto é unha cousa que me aconteceu hai moi poucos meses, que fixemos un programa no Monte Meme, invitados pola Asociación de Recuperación do Monte Meme, e visitamos unha mina de wolframio, estivemos empezando aí a facendo espeleoloxía e visitando pois a mina. Entrevistamos incluso, bueno, levábamos aí a xente con Vidal Romaní, fixemos aí con mineiros, explicamos a historia do wolframio desde o punto de vista químico. Desde o punto de vista químico, a importancia que tivo en Galicia, tamén a controversia do nome, os usos, as aplicacións, e fixemos unha parte divulgativa desa. Sin embargo, nas redes sociais, houbo que nos criticou moito por, facendo un programa sobre a minaría do Monte Meme, non abordar a problemática que teñen as actuais balsas de lodos que están no Monte Neme, que non era o programa que íbamos a facer. Que nos quere dicir de todo isto? Que, bueno, que tamén hai unha controversia, hai unha serie de conflitos que tamén están incluso detrás da química, da táboa periódica, nos que tamén hai que contar e que tamén pois, hai que, bueno, que explicar. E, bueno, vamos a dejarlo. E, quizáis, porque Manolo me lanza tal, como colorario final, pódese comunicar moita táboa periódica, moita química, pero o importante é ter ese paradigma de que falaba antes de cultura científica e de que non queremos que a xente alfabetizalos, senón que saiban o que está detrás e, sobre todo, o que estamos traballando é o interese e a actitude pola química e pola ciencia. Vale, moitas gracias.